Na Carballeira do Parque dos Carrís celebrará o Concello de Barbadás este venres 17 de maio a gran foliada Letras Galegas, que foi presentada esta mañá neste mesmo escenario. Trátase dunha iniciativa que alcanza a súa terceira edición e que este ano estará dedicada á poetisa e ensaiista Luisa Villalta. Case unha decena de agrupacións musicais amenizarán a xornada e está previsto que o xantar popular asistan preto de 300 persoas. Música, baile, cantos de taberna, actividades para os máis pequenos e para as familias como son xogos tradicionais e obradoiros de creación de pulseiras e visitar tamén os postos de artesáns que se van a reunir en torno alrededor deste lugar. A foliada Letras Galegas contará coas actuacións da charanga feminina Bicoia, a banda cultural de Barbadás integrada polo alumnado da Escola Municipal de Música e de grupos como Lambisqueiras, Zoadeira e Cuncas de Son, con cantos e música tradicional. É unha festa interxeneracional na que conviviremos avós, pais, netos, disfrutando sobre todo da gastronomía, da música feita por veciños do noso concello, veciños e veciñas do noso concello que forman parte de agrupacións culturais. É unha posta en valor da cultura galega, pero na súa máxima amplitude. Por un lado, representamos o feito de que se celebra o Día das Letras Galegas, neste caso potenciando a figura de Luisa Villalta, pero por outro lado é a típica romería galega na que misturamos a esencia e o ser de Galicia. A folia de Letras Galegas rematará coa actuación da charanga BBB e unha gran queimada a partir das 6:30 da tarde.